Á espera dos últimos informes favorables por parte de varios departamentos da Xunta, como poden ser Urbanismo ou Medio Ambiente, o futuro Parque Empresarial de Ribeira vai cobrando forma. A nivel de tramitación aprobamos provisionalmente, ora teñen unha vez que chegue á Xunta 2 meses para contestar e a partir de aí xa vendría a aprobación provisional que esperamos que este antes do verán. O Concello ten intención tamén de abrir nas próximas semanas un prazo de preinscripción para que todas aquelas empresas interesadas en dispoñer de chan no novo polígono realicen a súa reserva. Desta forma, o Concello sabería de xeito máis fiable cal é a demanda real existente. É un anuncio simplemente de preinscripción para saber o que temos por diante a hora de executar desde o Concello unha inversión de prácticamente 8 millóns que teñen que costear, se non queren ir á arca do Concello, pois se teñen que costear a través do que son os propios interesados en asumir o que son as parcelas industriales. Por eso vamos a ver que xente estaría dispuesta a buscar territorio industrial ali, que xente estaría dispuesta a comprar e cantos metros quer comprar e quen estaría dispuesto a ir co que son os pagos sucesivos en cada unha das etapas que vaya avanzando o polígono industrial.